Moi bo día, querida xentiña, de polo mundo adiante. Posiblemente escoitarades falar do kéfir, ou sabedes máis incluso que min, ou non, sempre se pode aprender algo. En todo caso, hoxe veño vos falar do kéfir, invítovos a pasar hasta a cociña. Hai kéfir de agua e kéfir de leite. Eu neste caso vou vos a falar do kéfir de leite. É un alimento ou un complemento alimentario probiótico fermentado. E isto que significa? Probiótico é calquera alimento que ten microorganismos que o que fan é como alimentar as bacterias que temos vivindo de xeito natural no noso organismo, máis concretamente no intestino. E ter a flora intestinal sana implica que nós tamén esteamos máis sanos. E a fermentación é a transformación dos azúcares, dos glúcidos, ou seja, dos hidratos de carbono dos alimentos, en outro, ou seja, en alcohol, en outro tipo de ácidos que son máis absorbibles polo noso corpo. Neste caso, o kéfir de leite transforma a lactosa, ou seja, o azúcar do leite, en outras cousas que nos van a ser máis digestivas e moito máis beneficiosas. E a través da fermentación conseguimos, por exemplo, que a cervexa sexa cervexa, que o mosto sexa viño e que o leite sexa kéfir. E que sexa un alimento genial non quere dicir que sexa asumible por todas as personas. Hai enfermedades as que lle vai a favorecer e hai outras, como por exemplo as autoimunes, que sei que non o poden tomar. Eche como a todo, ou sea, hai xente que tamén é alérgico ao marisco. Antes de empezar a tomar ese kéfir, deberías de informarte si tens algunha enfermedad para saber si che vai a favorecer. Que cantidad de kéfir podo tomar cada día? Pois depende. Non creo que has estipulado unha cantidad. Dependerá do que che sente a ti ben e do que ti vexas, pero sempre facendo caso dese consello que sempre nos deron nosas nais e nosas abuelas de que hai que comer de todo. É unha alimentación, para ser san, ten que ser equilibrada. Non confundamos o kéfir cos nódulos. Os nódulos ou os búlgaros son as comunidades de bacterias e levaduras que fan que ao botalos no leite o transforman no kéfir. O sea, o kéfir é o resultado da alimentación dos búlgaros. Tampouco é que haxa moitos estudios científicos que vayan a avalar toda a información que hai sobre o kéfir. O que hai é experiencia do día a día, de ano tras ano. Pero cabe destacar que se eres unha persona que tes intolerancia á lactosa, e aínda que os nódulos se alimentan da lactosa, ou seja, do azúcar que ten o leite, colle a posibilidade de que non estea ben fermentado e que aínda ese kéfir lle quede un pouco de lactosa. Así que hai que ter cuidado se eres unha persona que eres alérgica á lactosa ou intolerante. E que tipo de leite lle podemos botar aos nosos nódulos? Pois de procedencia animal, o que non poden ser son leites vegetales, porque evidentemente non teñen lactosa. Pero pode ser de vaca, de cabra, de ovella, unha mezcla, as bebidas vegetales, tipo bebida de soja, de almendras, eso non. Nin tampouco leite sin lactosa, porque estaría desprivando os nódulos do seu alimento, que é a lactosa. Agora, canto maior sexa a calidade do leite, pois maior vai a ser a calidade do kéfir. Canto máis natural, mellor. Mellor que é que sexa destes pasteurizados, de larguísima duración e tal. E cada canto tempo hai que alimentar ou cambiarlle o leite aos búlgaros? Vai a depender principalmente de dúas cousas. Da cantidad de búlgaros que teñas no teu cacharro con relación á cantidad de leite que lle botas e, sobre todo, da temperatura. Como todas as levaduras dun biscoito, por exemplo, pasa exactamente igual. Canta máis temperatura, non canta máis temperatura, sino que a temperatura estea entre máis ou menos 20-25 grados, iso é favorecelle moitísimo para que fermenten ben. Pero se, por exemplo, o temos na nevera, vai a fermentar igual, pero máis lentamente. E así, deste xeito, podemos facer kéfir cada día, se o vamos a consumir,
ou cada unha vez só a semana se o metemos na nevera, porque na nevera vai a fermentar máis pouquinho a pouco. O normal é que o kéfir, cando xa está feito, que non estea separado o suero do leite do que vai a ser o kéfir, porque entón xa estaría como pasado. Vai a estar moito máis ácido e non vai a ser un kéfir de tan boa calidad. O ideal é que estea completamente enteiro. Vou vos enseñar como quedaría unha consistencia. Mirade, uau! Fijadevos, é como unha especie de yogur, pero pode quedar máis espeso. Pero tamén pode ser que non quede tan espeso. Iso vai a depender da calidad do leite e da cantidad de nódulos que teñamos en dentro do noso leite. Máis nódulos en frío, ou sea, feito na nevera, podemos obter un kéfir máis espeso. O sabor que ten que ter o kéfir é como un yogur natural, un pouquiño como máis ácido, como se fora un yogur natural con un pouquiño zumo de limón. Ese é o sabor. Ahora, o da espesura dá igual, porque pode ser máis líquido e estar igual xa feito. O mellor é telo sempre en cristal ou plástico. O que non pode ser, por exemplo, é usar material que teña, por exemplo, aluminio, porque isto é un ácido, está fermentado, é un ácido, e o aluminio pode interactuar cos búlgaros e pode os dañar. Se é só un momento ou se é aceiro inoxidable, podedes usar cucharas de aceiro, non pasa nada. Pero bueno, eu teño xa isto, que me ven genial, é un filtro de café, pero de plástico. E xa teño esta serriña, que me encaixa perfectamente aquí, para poder ter o meu kéfir xa gardado na nevera. E agora vamos a colar o kéfir. Unha vez que xa están colados, devolvos o mismo cacharro. Eu non lavo o cacharro, nunca. Sí, ás veces sí, home, pero bueno, é unha vez cada, non sei, cada 20 veces que alimento os... Non ten mal ningún, o sea, todo eso que hai aí é kéfir e non deixan de ser microorganismos que van a axudar á nova fermentación. Tamén teño escoitado e teño visto moitísimas veces que hai moita xente que unha vez que cola o kéfir, lava os nódulos, meteos debaixo do grifo e lava-os. A min pareceme unha barbaridade facer isto. Non creo que encontredes estudios científicos nin que o avalen nin que o desmintan. Por sentido común, se son comunidades de levaduras e bacterias, microorganismos que viven gracias ao leite, por que os imos a lavar? Non ten sentido, ou para min non ten sentido ningún. Porque sei que non lavalos é o mellor que podemos facer. Non os lavo nunca, nunca, nunca. E teño o mismo nódulo desde fai anos. Non o lavo nunca. Agora vos explico como o meto no leite, e remexo e xa está. Pero lavalos debaixo do grifo pareceme contraditorio. Unha, porque non lle vai a sentar ben, porque non son nódulos de agua. Dous, porque a agua pode ter impurezas, cloros ou calquera cousa que os pode dañar. Tres, porque... Non sei, eu nunca os lavo e teño uns nódulos sanos, bonitos, fuertes e que crecen moitísimo e que me dan un kéfir de alta calidad. Entón non vexo a necesidade de lavalos. É verdad que aquí teño un montón de nódulos. Que cantidad necesitamos logo para facer o noso kéfir que sala ben e que dure un día, por exemplo, a fermentación? Máis ou menos unha cucharada así pa un litro. O sea que un pouquiño menos tamén estaría ben. E como vos dixen antes, leite podedes usar calquera leite animal. O que sí tamén podedes escoller é si botalo enteiro, semi ou desnatado de todo, porque o kéfir non se vai a alimentar da grasa do leite, sino da lactosa, dos azúcares que ten o leite. Este cacharriño meu é de 750, así que máis ou menos é o que fajo cada 2 días. O único que fajo agora e remexelo así un pouquiño, e os búlgaros xa quedarían, digamos, lavado suficiente. Este tipo de cacharriño que uso eu é un tipo de cacharro que serra hermeticamente, porque ten esta goma,
A min gustame este cacharro, pero tendes que ter en conta que non se pode serrar cajoma esta, porque senón serraría hermético. E hermético non podemos serrar, porque isto vai a fermentar. Como toda fermentación, vai a haber intercambio de gases e non pode estar tapado hermético. O que se fago é, con un papeliño, limparlle así a parte esta daqui de arriba, máis que nada porque este kéfir seca se cría como unha costra, e pa que se manteña o cacharro limpiño, pois pasolle así unha servilleta. E xa estaría. A historia dos nódulos de kéfir remóntase a miles de anos atrás nos países do Cáucaso, nas montañas, cando os pastores transportaban o leite, estaban pastoreando e transportaban o leite en unha especie de bolsas de cuero, como se foran, pois non sei, botijos, pero de cuero. Botaban tanto tempo aí en dentro, mentre os levaban de un lado para outro das montañas, que se deron de conta de que, por algún motivo, o leite que transportaban transformábase en outra cousa. E deronse de conta de que eso lles sentaba moi ben. E cando vaciaban as bolsas, viron que había os nódulos. E daí é a súa procedencia. O sea, hoxe en día non se poden fabricar. E daquelas, pois, formáronse por unhas características climatológicas e daquelas circunstancias que tiñan naquela época. O sea, quero dicir con todo isto que os nódulos que temos hoxe en día son descendientes tataratataratatara dos primeiros nódulos que se formaron no Cáucaso fai miles de anos. E a palabra kéfir significa estar ben, o sea, sentirse ben. Canto menos é curioso, é que sí. Por este motivo, si queres nódulos de kéfir, non hai maneira de fabricálos. O sea, alguén os ten que dar ou vender. Pero os nódulos van crescendo a medida que se van alimentando e que ti os vas alimentando, van aumentando esa comunidade de nódulos, vai crescendo. Ti non necesitas tantos, hai nos que ir regalando a outras personas. Agora, para enseñarvos mellor, vou nos a lavar para que vexades como son. Si por calquera motivo queredes lavar os vosos búlgaros, que a ajo do grifo non teña cloro, porque iso sí que os pode matar. Como podedes ver, pódense formar comunidades enormes, poden ser así pequeniños, poden ser como, non sei, aspecto como se fora unha boliña de coliflor, son como esponjosos, pero tamén teño visto comunidades así de grandes. Vanse formando, como se fora unha telilla. O kéfir agora podese gardar na nevera, non tens por que tomalo inmediatamente. Podese facer como unha segunda fermentación, para facer unha especie de queso crema. Podese facer batidos, podese facer tartas. Vou vos enseñar que espesiño é. Podese mezclar con frutas, podese facer como tipo smoothies destes así batidos ou que queirades. Ten un toquiño como ácido, pero ten que saber como unha especie de yogur natural. Un poquinho máis ácido, nada máis. O mundo do kéfir dá para falar moitísimo. Podería alargar moito máis este vídeo ou tamén podo facer outros vídeos se é do vosso interese. Se queredes que vos enseñe máis cousas sobre o kéfir, os nódulos, e como conservalos, como facer outro tipo de recetas, facedemos saber en comentarios. E xa, se me queredes axudar co meu canle, axudademe a compartir este vídeo. Non vos marchedes sin darlle o like, que non costa nada, e se ainda non estades suscritas, suscribidevos. E por hoxe, nada máis. Coidadevos, portadevos ben e sede felices. Salud.